WhatsApp é unha aplicación de mensaxería pertencente á compañía de Mark Zuckerberg, Meta. Permite unha comunicación directa, tanto persoal como laboral. Porén, o seu uso excesivo ou sen control pode traer consecuencias negativas na nosa vida diaria. Máis de ter como principal uso a mensaxería, pódense subir fotos ou vídeos aos chamados estados que favorecen a divulgación de contido inapropiado. Nos grupos de enlace público tamén existe a posibilidade de que os bots compartan noticias falsas ou estafas monetarias. Un dos principais riscos é a falta de privacidade, xa que, aínda que se usa cifrado de extremo a extremo, pódense reenviar as mensaxes ou tomar capturas do chat. Ademais, se alguén accede ao teu dispositivo móvil, pode ver as conversacións sen problema. No ámbito emocional e psicolóxico, WhatsApp tamén pode xerar dependencia emocional. Revisar continuamente a app, ter ansiedade polas mensaxes ou estar sempre conectado son sinais dun uso pouco responsable. Outro dos seus principais problemas é o seu uso en momentos inapropiados, como durante a noite ou antes de dormir, o que pode alterar o sono e o descanso. Os grupos de WhatsApp son especialmente perigosos, porque compartes o teu número de teléfono cos integrantes deste mesmo grupo, aínda que non os coñezas. Tamén se poden compartir mensaxes con contido inapropiado, xa sexa mensaxes de odio, pornografía ou mensaxes con contido ludópata. Isto débese á falta de censura desta aplicación. Moitas veces, estas mensaxes poden chegar aos nenos pequenos, xa que, en España, WhatsApp soe ser a primeira aplicación que utilizan. Ademais dos problemas mencionados anteriormente, súmase a recente implantación da inteligencia artificial Meta. Esta inteligencia artificial contén moitos erros e moitas fake news, xa que busca información en páxinas como a Wikipedia, a cal pode ser editada por calquer persoa.